amigas e amigos, sabedes que estou a ler? Un libro de terror, de vampiros que chuchan sangue. Dame moito medo, pero gústame. Tata, como non sabe ler, non ten medo. Ah, un trono! Que medo! Teño moito medo aos tronos. E máis lendo este libro de vampiros. Tata, como non sabe que son os tronos, non ten medo. Debe de estar a pensar que caen sacos de patacas ou algo así. Ai, mamá! Sí, Tata, teño medo. Ti como pensas que caen sacos de patacas non tes medo, pero eu sí. Ai, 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 ai. Vou chamar a Chispa. Con Chispa teño menos medo. Chispa! Ven! Ai, queda connosco, non marches. Estou máis tranquila. Mamá! Sabes unha cousa, Tata? Que Chispa ainda ten máis medo que a min. Os Bolechas. Unha noite de tronos. Que foi iso, Chispa? Sería unha moto? Va, estaría soñando. Son tronos, que medo! Ese entra unha chispa pola xanela. Vou pro berce con Tatá. Con Tatá xa non teño medo. Non fagade ruido, que non me deixades dormir. Ei, deixade de tocar o bombo. Braulio, seguro que esti. Mamá, son tronos. Que medo. Ese entra unha chispa pola xanela. Vou para ver de Tatá. Ai, que risa! Tamén está Braulio. Con Tatá e Braulio xa non teño medo. Que foi iso? Mamá! Son tronos! E se entra unha chispa pola xanela? Eu vou para o berce de Tatá. Eu tamén. Tamén están Braulio, Sonia e Chispa. Teñenlle medo os tronos. Entrou unha chispa pola xanela, seguro. Carlos, teño medo. Ven dormir con noso berce de Tatá. Carlos! Ei! Que pasa? Temolle medo aos tronos. Ven dormir con nos ao berce de Tatá. Medo aos tronos. Sodes uns galiñas. Deixademe dormir. Ei! Que foi iso?
Onde há? Deixademe sitio!